Estamos a firmar un convenio a alcaldesa de Ponteareas, Cristina Fernández e Maiseu, que forma parte do proxecto Reacciona Pontevedra. E a través de o REACPON podían presentarse diversos tipos de proxectos. Podían presentarse para construcción de equipamentos ou dotacións, para rehabilitación de existentes, e logo había outra liña vinculada ao Plan Ágora, que pretende que reduzamos o espacio para os vehículos e que o adiquemos ás persoas. O Concello de Ponteareas optou por esta liña e presentaron un proxecto que é a creación dun camiño escolar seguro ao CEIP Ramilo Sabel. Por lo tanto, este proxecto, que ten unha inversión moi importante, máis de 963.000 euros, onde a Deputación aporta máis de 722.500 e o Concello de Ponteareas cerca de 241.000. Para nos é fundamental poder contar co apoio doutras administracións, en este caso a Deputación, que sempre está aí, a verdade, para poder desenvolver pues, proxectos como este que hoxe conveníamos, que de preto de 1 millón de euros seríamos incapaces de poder facelo pola nosa conta. Si fixéramos isto exclusivamente, pues, teríamos colapsado casi a mitade do orzamento que temos para todo o ano. O resto das administracións, Unión Europea, Goberno do Estado, Xunta de Galicia, teñen que facer unha reflexión da importancia de que teñen que chegar máis recursos aos concellos si queremos que de verdad transformar todos os eidos de actividade humana, e os concellos o teñen amosado sempre, son capaces de facer esas transformacións.